Puta corda do carallo outra vez. Bueno, pois o balance en realidad este ano está a ser moi bo e a falta de coñecer os resultados completos do verán, porque o INE só ofreceu hasta xullo, pero nos 6 primeiros meses do ano Galicia está liderando o crecemento turístico en España nos meses fora do verán. Eso quere decir que sí que estamos capacitados para desestacionalizar, temos máis viaxeiros, pero tamén avanzamos en parámetros de calidade, que iso é que nos interesa, máis emprego, máis beneficios para o sector, maior estadía media, maior rendibilidade. E en xullo, bueno, pois Galicia continuou a situarse entre as comunidades na que o turismo medrou. Oh. Buenas tardes, Martín, como Hola, vai? Arturito. Pasa, pasa. Que vas a tomar, Arturo? Unha copiña de ron, oh. Copiña de ron. Teño aquí un moi bon. Que tes, can? Proba. Proba. Oh. Que tal está? Está bon, carallo. Estás querer levar algo? Sí, oh. Dame Que un pouco de leite, Leite, colacao, colacao, galletas galletas e café. E café. E galletas. Eres o segundo que ven hoxe comprar desde as 8 da mañá. A estas horas? A esta... Nada, non ven nadie. Porque ahora entre os centros comerciais, internet, e que a xente vaise toda pa as cidades, aquí nas aldeas quedamos catro mataos e punto. Ai, Non se vende nada, menos mal que ves ti por aquí de vez en cando. Antes había, a estas horas xa daba, iban 20 clientes polo menos. Ou máis. Claro, pero antes a xente iba a plantar as patacas, plantar o millo, atender o gado, e ahora non hai nada. No, desas cousas xa... Escapan pa as cidades e punto. Quedamos catro vellos aquí. Será o que se poda. Hasta que nos retiremos. Ah. A ti aínda che falta moito. Bu. Bu, tampouco che falta tanto, eh? Bueno, menos que a ti. A min xa logo vou tamén. Pasa que aparento máis edad da que teño. É que hai. É así. Pecha. E que fago? Pechar. Retiro, retiro. E logo, claro, joder, logo disfrutar da vida. Sí, pero aínda me faltan 3 anos. Bueno. Pasa que aparento máis edad. Ai. Oiche, eres tan novo como a min, joder. Sí, en idea sí, o resto... O corpo dixo, sí, quieto parao. Gústame o sombrero que levas, eh? Meu, cachis. Se tuvera o teu pelo... Señor. Igual vendía máis. Algo sí, eh. Mira, que lle vamos facer? Claro. Roer e punto. Que tal estaba o ron? O ron está bon, espera, déixame probalo. 7 cuncas de viño de golpe unha vella bebeu. Voume dedicar ao que se dedican a maioría dos retirados. Rascar os collóns. No. Vigilar obras. As obras do concello. Vounas controlar de pe a pa. Aquí está mal, aquí está regular, aquí está ben. E logo quen leva isto despois? Esto, o meu neto. Si quere. Si quere. Pero non creo. Si quere vir pa aquí. Non creo. Irase pa Madrid ou pa Coruña ou así ou como estranxeiro. Tamén como se manexa moi ben en inglés, pois igual vaise pa estranxeiro. Pode ser. Claro, dis que ten o, que lle chaman? O C2. O C2, pero eso é como se fora un carné de conducir. É un coche, no, joder. É un rollo do inglés, eu creo que tamén é como os carnés. A B0, B1, B2... Sí. Pero é ben. Apunto esto, como sempre. Sí, ó, fai o favor. Bueno. Que vas facer ahora? Eu vou plantar algo. Pero tes presa? Teño non ningunha. No, pois tampouco aquí comigo, que eu estou máis aburrido que Dios. Tocamos aí un pouco. Aí, pois logo. Esa guitarra que me regalou o neto. Tocamos aí un pouco fora. Aí o 12-2. Ese. O 12-2. Ai, pois sí, ó. O 12-2. Ei, Vale. Aquí. Sí, ó. Moi ben. Pois aquí San Sadurniño, Outeiro número 5, na tenda Ultramarinos. Vale, adiós. Tírome aí o dedo. Déxame o teléfono. Correcto, veña, chao. Ás órdenes. Xa podemos tocar con xeito. Ai, home, ahora sí.